Penúltimo día de rodaxe da terceira temporada da Operación Marea Negra en Cabo de Cruz. O Barbanza volverá a estar moi presente nesta ficción protagonizada por Jorge López. O Porto de Cabo de Cruz viviu unha xornada de moito movemento. O equipo de traballo da serie Operación Marea Negra, unha produción de Ficción Producciones, elixiu esta localización para gravar parte da temporada 3 desta creación, traballos que están chegando ao seu final. Hoxe é o noso penúltimo día de rodaxe, un dos días máis complicados que temos, porque, bueno, pois a logística é complexa, pero o que vamos a gravar é todavía máis complexo. Vamos coller esa cabina de camión que temos aquí na espalda e ímola meter no mar con o noso protagonista, porque acontece unha cousa na terceira temporada relacionada cun camión que é o desentonante de todo o que va a ocurrir. Entonces, bueno, pois, eso que estamos gravando hoxe. A grabación foi moi ben, foi un placer volver ao Barbanza, que xa é como un pouco a nosa casa, dende vivir sin permiso levamos gravando pola zona, esperando que guste moito esta última temporada. Esta ficción terá moita representación no Barbanza e escenarios escollidos pola produtora dende o comezo da serie, que se gravou tamén en Palmeira e a Pobra. Esta terceira entrega contará con varias escenas que de seguro incrementará o interese dos espectadores. Esta temporada hai moitísima acción, moitísima, o sea, os espectadores creo que non están preparados para o que se ven. Collemos cun camión unha furgoneta e desplazámola 20 metros. Cun camión tamén destrozamos unha porta de unha nave. Fixemos persecucións por un acantilado. O sea, sí, veñense moitas cousas, moitas. Con 2 temporadas xa emitidas en Prime Video, para esta terceira parte incorporáronse novidades á grabación de Operación Marea Negra. A ver, como esta tempada é máis exixente, o sea, nos para as secuencias que son máis complicadas facemos un storyboard, entón que como pues, debuxiños de o que ímos gravar. Entón, normalmente tes pois, unha secuencia, en esa temporada temos moitísimo storyboard, por exemplo, esta temporada tamén hai moitísimos máis días de coordinador de stunts, porque é moito máis exixente. Entón, sí que cambiou ese aspecto da produción de que hai moitos máis días de exixencia para os actores tamén, o sea, o noso prota este ano tivo que aprender a facer apnea, outro tivo que aprender a saltar, outro, o sea, bueno, entón, pois, sí, foi unha rodaxe diferente, pero unha aprendizaxe continua, o sea, eu estou encantada. Ao final, na televisión, tablet ou outro dispositivo pode verse o resultado final dun traballo que conta con moitas horas de elaboración e a implicación de numerosos profesionais. Pois mira, nos, o sea, en total, deberemos de ser unhas 90 personas de equipo. Entón, de todos os días. Despois temos, pues, por exemplo, hoxe temos embarcacións de apoio máis motos de agua que son de xente de aquí que fan a nosa labor, o sea, a súa labor é fundamental, se non podemos gravar. Temos equipos de limpieza, temos que hai tantas cousas que penden dunha rodaxe, o sea, pois os caterings, os bocadillos, os hotéis, o sea, xa non é que, o sea, eu cando vou a un concello algo así explicarlles o que é unha rodaxe, porque ao final, bueno, pois paralizamos un sitio, non, o sea, é un pouco molesto para os veciños, pero deixamos moitísimo. Económica e socialmente. Entón, pois, mas estamos neste momento para audiovisual que a xente logo te pregunta onde se grabou eso? E a xente vai ver eses sitios, o sea que... E contar cunha rodaxe dunha serie desperta tamén o interese da veciñanza que se achega para curiosear sobre a temática do proxecto ou como se elabora. Todos os días, agora de feito dicía, podo tomar un café, que debes facer, non sei que. Outro día estábamos botando o submarino, xa por última vez, e a xente chamou a Guardia Civil dicindo hai un submarino en Cabo de Cruz e a Guardia Civil chamounos en plan, é o vosso submarino? Sí, non creo que os narcotraficantes vayan deixar aquí un submarino a plena luz del día, sí, é o noso, non te preocupes, podes ir. Hoxe foi o penúltimo día de rodaxe, aínda que unha das maiores dúbidas da xente segue sen resolverse. Cando se poderá coñecer a terceira parte da historia de Nando e da Operación Marea Negra? Sí que é certo que nos o que tentamos sempre, nos arrancamos un día, pois por exemplo, este ano arrancamos o 10 de xulio, o día 11 xa estaban os montadores incorporados, entón así nos vamos vendo as escenas que hemos grabado, en plan, temos que repetir isto, non como ha quedado. Entón, para que cheguen os ollos dos espectadores, nos poderemos entregar a serie en xaneiro. Despois, o que faga Amazon é a decisión de Amazon. Eu aí xa non podo decir nada. Esta terceira parte da ficción baseada no narco submarino que apareceu na Ría de Aldán no 2018 estará protagonizada novamente por Jorge López.